Hola, presidente. Hombre, hai que estar aquí. Hombre. Señores presidentes. En sus 16 convocatorias y por tanto sean significar esta ciudad y a Terras de Roda como una gran cita mundial después de tanto tiempo. Terras, su consejo y la familia Fonseca, aquello tan animador de la legislatura se le va a hacer muy larga, señor Feijóo, y me donó un riñón, os lo puedo confirmar. Entras por urgencias, a operarse del pecho, una reducción de mamas. Como está sola, el médico léxico dice el diccionario que la dislexia ocasiona. Bueno, lo que más preocupa al equipo de nefrólogos es lo que orina. Propongo al médico que le cambien el nombre y le llamen Ramón y Meal. Hay que ver si es compatible. Joder, después de 30 años de casar manos, pero sí en magníficos riñones. Hasta el momento, hasta Marina Preixens, das Palmas. Jonathan Garrigas, das Palmas. María Braro, de Vizcaya. Emily Culinain, Barcelona. Óscar Javier López, Albacete. Will Friedman, Israel. Alejandro Abel Rocha Ramírez. Joana Herrera. Dobre finalista Ana María Estías Gauda, que fai de anteollo, metáfora da procura dun interesante destino. ¿Cuántos años? No, hace algunos. Eu simplemente quero, como decía, darlle a Fonseca e a Terras Gauda as gracias por todo o que fan. Agora que estamos de moda en Galicia e que tantísima xente ven a vernos e a visitarnos e que temos cifras de visitantes espectaculares que non pensábamos ter nin de longo. Cando pensamos que as cousas iban ben antes da pandemia en promoción de Galicia, inmediatamente despois, en cando recuperamos a vida normal, moitísima xente puso os seus ollos en Galicia e estamos en moi bo momento. Eu acabo de comprobarlo estes días que viñen salindo desde o Porto e toda esta xente que ven e vai acabar en Galicia e sobre todo con moi boas perspectivas. E iso non é casualidade, iso é froito de moitos esforzos, de moitas cousas, pero creo que unha das principales é que somos capaces de combinar a oferta turística con cousas que a fagan realmente atractiva. E todo o que el decía tamén, esa alianza que acabamos de facer tamén para diseño entre Turismo de Galicia e Terras Gauda, todo o que están facendo por poñer a marca Galicia Calidade en xeral, unha terra de calidade, unha terra que apetece probar, saborear e visitar. Bodegas como Terras Gauda teñen moitísimo que ver. Podían facer simplemente viño, e eso xa sería fantástico, pero queren facer moitísimo máis. Queren facer este concurso de cartelismo e, sobre todo, queren facer todo o posible por contribuir a que esta terra, por lo tanto, todos os que vivimos nela, sexamos cada vez máis percibidos como algo que merece a pena coñecer, probar e beber, que estamos falando de viños. Por lo tanto, Fonseca, moitísimas gracias. Moitísimas felicitacións porque cada 2 anos consigues este éxito tremendo de participantes, de público e de repercusión, e eu só podo decir que me sento moi orgulloso de que haxa bodegas e marcas e persoas como Fonseca aquí en Galicia que creen que de verdade vale a pena dar unha gran parte do seu tempo porque todos salgamos ganando. Moitísimas gracias.